nosas reivindicacións. Nos, además, bueno, xa levamos uns cantos aniños, fundámonos no 2022 para conseguir para pedir a reapertura de Igosónico, desas ensellos municipais que pechar o Concello despois de outras que pechou, como de Sobeto Castro, como esta Casa de Xuventude, que ainda estamos vendo para que reabra de unha vez. E nada, por sorte, nos conseguimos que revisen as salas de Igosónica, porque penso que é algo tamén esperanzador de que si se pelea, si se protesta, si deixamos de pedir por favor e empezamos a exigir, ou sí que se acaban conseguindo as cousas. Desde entón, pues, seguimos reclamando moitas cousas, que se teloneiros, sexan bandas de Vigo, que algo que non custa absolutamente nada. Entón, moitísimas grazas por facer visibles as reivindicacións e moitísimas grazas por